Obradoiro de Cultura Tradicional Ultreia vai interpretar un maneo en muiñeira de Goiáns, unha peza que é típica da zona de Bergantiños. Como saben, a muiñeira caracterízase polos desplazamentos en tablóns, esta concretamente. Gracias, amigos, e forte aplauso para este Obradoiro de Cultura Tradicional Ultreia de Santiago. Gracias e benvido. Cosa la mia?